Ola, xentiña da boa! Hoxe imos cociñar con ameixa babosa, recollida polas mariscadoras e mariscadores de OPP20 da Illa de Arousa. Coidadiño, unha a unha. Que significa iso? Baixo impacto medioambiental, sostible e con certificado ecolóxico. Aquí teño que comer de pé, e teño que levantar o bico para arriba porque, de verdad, son destes produtos que me sinto tan orgulloso de cociñar. Ademais, teño esa gran experiencia de vivir a situación donde meu pai, que vivía preto do mar, falo preto de que cando subía moito a marea tiña que coller trapos debaixo da porta porque entraba ao lado do río Xubia. E o pobriño me dicía, é que comín tantas ameixas. Antes, as ameixas, cuidado, apañaban se non había problema. Ahora mismo que se convirteu. Gústame moito que estes produtos se den esa importancia que teñen. E podemos presumir polo mundo enteiro, non por Galicia, nin pola península, nin por Europa. Polo mundo enteiro destas pedazo de ameixas. E aí mandamos, non? Ao gran Rafa Durán, que coi un caiuco, arremos nada de darxe un motor e que vai ir a buscar unhas ameixiñas, que vai a buscar, que vai a falar, que non colla unha que lle corto os dedos, Falamos, pegamos o berro por el. Don Rafa Durán, compañeiro, donde andas? Ola, Xoanqui, amigo, oído na Illa de Arousa, chef, porque se queres ameixas, eu veño onde están as mellores ameixas do mundo, aquí na ría, como non, en Galicia. Eu vou onde está o mellor, que para iso son os reporteiros recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Queres chiste, non? Ai, lambón. É aquí o Clube dos Ansiosos? Sí, pero pasa, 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 pasa! Everybody, let's get into it. Get stoked, get it started, get it started, get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Presento vos a Millán, da organización, presidente da Organización de Produtores de Marisco da Illa, porque estamos na Illa de Arousa, nun paraíso. Home, eso está claro, nun paraíso inmellorable, Con froitos prohibidos ou non? Non son prohibidos? Bueno, prohibidos non son, porque estes pasaron o seu control e temos aquí no lonxe para subastar, totalmente legales. A ameixa, teño que levarlle a ameixa, a mellor ameixa a Xoanqui. Que ameixa lle vou levar? Bueno, pois aquí temos a ameixa babosa, ben o ves, está nunha época boa porque está moi gorda esta ameixa. Da gusto velas, Da gusto vela, e máis, xa ves, ten o selo pesca en verde, Nada menos. Este selo que significa? Pois nada, este selo certifica que este marisco é ecolóxico, é o selo pesca en verde, o certifica, é dicir que a ama de casa pode saber que este marisco é da Illa de Arousa. Vale. Exclusivo daqui, exclusivo da Illa de Arousa. Atención entón a este selo, da Illa de Arousa. Por que é tan boa esta ameixa? Bueno, esta ameixa é moi boa porque estamos no centro da ría, é dicir, este marisco ten moita comida no ámbito territorial que está, e sempre suele estar moi gorda dependendo a época do ano que sea, pero ahora mismo é unha época moi boa, que é no inverno, está gorda para consumir, está no mar máis limpo que hai no mundo. É o máis rico, sí, señor. É o máis rico. A parte desta ameixa babosa, que outra especie colledes aquí? Bueno, temos varias especies. Temos a ameixa babosa, temos a ameixa fina, a ameixa rubia, xapónica, temos algas, 6 tipos de algas, temos o guacame, o combo, o codium, a imantalia, a gracilaria. Podemos mesturar todo e comelo xunto, non? Sí, sí. A verdade é que con estas ameixas tamén irían moi ben unha das algas, calquera das algas que tamén traballamos nós, que teñen a ecoetiqueta do Caraega, que certifica que esas algas son totalmente ecolóxicas, podes dicir que é un alimento totalmente natural. Máximo control. Máximo control. Unha forma totalmente sostible, ecolóxica, e que remata o noso prato dunha maneira, pois, como ti dicías, con algas ou como máis che gusta comela? O natural, a mí gustame máis o natural. Así tal cual? Así tal cual. Xa ven depuradiña, hai que desbabala, supoño? Sí, sí, a comela. E a comela? Pero eso vai a gusto de cada un. Xoanqui, amigo, vale o produto? Pareceme mala pregunta. Sabía eu que sí, porque ademais el
vive por aquí pola zona e sabe ben onde me manda. Está claro. Millán, graciñas, estaremos atentos a ver que fai Xoanqui con esta maravilla, non? Perfecto. Eu creo que lle vai salir moi ben porque o produto é excelente e de alta calidad. Nunca falla. Seguro que sí. Moitas grazas, compañeiros, sí, señor. Aquí é destes produtos que nos gusta cociñar en esta Chevó. Son dos que non poden faltar na nosa cociña. Na cociña de sinxela, que non ten moita complicación a nosa cociña, xunto cun alga wakame. Imos facer, bueno, eu creo que a idea tédela, non? Xa bichedes aí os tallaríns. Bueno, pois imos facer uns tallaríns con ameixa babosa e alga wakame. O primeiro que imos a facer vai a ser abrir as ameixas. Eu estou totalmente de acordo co compañeiro, A min, así en cru, directamente, sen máis. Mira, esta acaba de romper, váleme perfectamente. Aquí. Collemos así o coitelo. Abrimos. Aí. Separamos. E para min o manxar é isto. Hai quen lle bota limón. Para min é pecado botarse o limón. Oh. Ten ese sabor, ten a textura ideal. Non é brandiña, sino ese rollo crocante que che queda. E despois é moi doado de dicir, sabe a mar. Non é que sepa a mar. Sabe a algo moi peculiar, moi doce, algo que te enche o padal. É moi agradable. Cando son deste tipo de ameixas, isto non é unha broma, isto é unha pedazo de ameixa. Eu non estrajaría moito facendo moito inventario, En cru é listo para comer. Sen máis. Ademais, que receta máis bonita. Non manchamos nada. Poñemos aí todas abertas por riba e listo. Bueno, comezamos a traballar. Veña, uns tallaríns. Antes collemos os tallaríns, abrimos unha lata de atún e veña, unha salsa de tomate. Hoxe os tallaríns van a decir os italianos, carai, os galegos, vimos a aprender deles, logo. A ver como cocemos os tallaríns. E elo, queres aprender de nós. Entendo o peito aí para arriba. Veña, imos. Chisquiño de aceite de oliva, chisquiño que non imos abrir a ameixa, pero non imos a fritila, imos a abrila con un pouquiño de viño. Aquí a intención é que abrir a ameixa nada máis que abra un pouquiño, que solte a súa auga e mesturar con este aceite e máis con un chisquiño. Un chisquiño de viño, vedes, así, un cuarto de cunca, unha cousa así, non precisamos nada máis. Aquí imos a sacar sabor, imos a aproveitar todo isto. Todos estes xugos que van soltando aquí. Metemos a ameixa, prendemos o lume, a tope, a tapa, ten que estar aquí, o noso carón. Bueno, vai unha presiña destas. Aí, ala vai a combo. Bueno, aquí, xa, eu non sei, estaredes fartos de que eu idolatre as algas. Que normal. É que é un produto eu ahora mesmo, aí estaba probando, estaba papando un cru, teño a Alex do Río aquí diante, Alex del Río, perdón, que eso non se traduce, xa me está dicindo, que xa me dixo, pero papas así as algas, así, sen aliño, están moi boas, animadvos, por favor, e sobre todo cando temos así, unha alga fresca. Vale, pois témolas aquí, listo. Abertas, agora, o que estou facendo retiramos e aquí comeza a traballar o fuciño. Sí, o fuciño. Por que? Polo viño. Cando temos esta salsa lista? Cheira alcohol? Non, xa pasou o cheira alcohol. Listo, ahora sí que podemos apagar. Bueno, vedes que estas, algunha destas non abriron de todo, non pasa nada, están feitas, Esas axudamos. E apagamos. Vale. E agora, isto que tengo aquí, isto é ouro. É ouro. O que facemos con el é un escoador, un cunquiño, un cunquiño, e
Aproveita, está limpiña de toda, mirade para aquí. Desde logo vou coar por facelo, por enseñarvos, por si vosotros atopades con un pouquiño, con areiña, unha cáscara e tal que rompeu e demais. Pero mirade para aquí, isto é totalmente depurada. Por eso insisto, eu, de verdad, se vexo alguén apañando ameixas ali nas rochas ou na praia, por miña parte, teño permiso da Xunta de Galicia para cortalas más. Vale? Aquí, primeiro, un respeto a todos estes traballadores e segundo, non andedes xogando. Non andedes xogando, por favor, con estas cousas que son moi serias. Vale. Listo. Deixademe limpar un pouco por aquí, senón férveme a sangre. Aí estemos, Mira que vianda, enche toda a cuncha da justo. Segunda parte. Cocer os tallaríns. Aproximadamente son 7 minutos, non? Que manda o fabricante. Nosotros imos a cocelo 6, 1 ou 2 minutos menos. Por qué? Porque despois vai a levar unha segunda cocción aquí. Se vos gusta máis brandiños, evidentemente, pois respetade o tempo 100%, 7 ou 8 minutos, porque non queredes que este con ese crocante o tallarín, vale? Gústame moi feito, vale. A min gústame o dente. E o dente, 1 minuto menos do tempo recomendado, porque despois remátase de cocer aquí cando estemos... cando se empecen a mesturar, a integrarse todos os sabores do resto dos ingredientes. Poñemos a tapa para que levante un pouquiño antes o fervor e imos preparando as cousas. Ben, seguimos. Imos reservar tamén por unha parte, por outra. Por unha parte as ameixas, por outra, alga, wakame. Aquí temos en cru. Sabedes que tamén hai seca. Hidratando. Con 10, 20 minutos xa como moito xa tedes unha alga perfecta. Esta menos, porque é moi delgadiña, hidrátase nada. Moitas veces non fai falta nin poñerse a hidratar. Cando integramos, aí atrás fixen unhas lentellas con unhas navallas, con un caldiño, entón xa en seco botei porque xa a propia cocción xa comece a hidratarse. Aquí, como vai a levar unha cocción moi breve, pois entonces, bueno, primeiro porque temos fresca, pero se chega a ser seca, sí que hidratamos antes. Continuamos, como temos a auga? Está prácticamente fervendo xa. Agora é o momento de salgar. Temos que ter cuidado agora tamén, ainda que nos... Hola, veciño, que tal? Ti, que pasa, ainda non comecei a cociñar. Que cheiraches por aí? Oi, que guapa ves hoxe, cajo. Biches, hoxe veño acorde. Ves da manera, ti tamén, non? Parece un modelo hoxe. Oi, pero parece con esa chevo que traes aí. Porque che traio aquí, hoxe traiche un beci... Un beci con sello? Non. Un beci que? Un beci que? Un beci beizos, un beci... Un beci concurso. Un concurso, novo termo. 1, 2, 3, é que estou vendo moita Atrápame se podes, é daquela, copiei. Aí está, a Paquiño Lobeiro, damos un saludo, Paco, eres un crack. E dixen eu, pois pode facer aquí un concurso. Ben, o cociñeiro, a ver. Preguntas e respostas? Si, veña, preguntas e respostas, pero é super faciliño, é de Italia. A min dime cando nacen eu, teño que pensar. Da pasta e todo isto, pero é moi fácil. Mira, imos arrancar co máis doado. Estou escoitando, eu ando por aquí a teu... A ver, e ademais este é de toda a vida, cando vas ao restaurante que ve a carta da pasta, e ves o penne, que che xuxira o penne? O penne? Que che... Sempre nos escapa un sorriso. De onde é ese jalejo? Un sorriso que é unha parrocha e unha xouba. Non, pero un penne... O penne é o macarrón de toda a vida. É o penne. Básico, claro, é o macarrón. Penne e... Si que ves de macarrón, hoxe ves de macarra e de... Vale, pero... De macarrón total. E se che digo fusili... A ver, que crees que é o O fusili? fusini. Eu fixen a mili con un fusini. Fixen a mili. Aí tes, o fusini e tal. Nos arrestaban, cando non superamos limpar. Tiña unha teniente que, claro, tiñen os dedos moi delgadiños, as mulleres teñen máis delgadiños que os homes. Entonces, mandábamos desmontar e tiñamos que meter o dedo e non podía salir nada negro. E claro, meu dedo chegaba hasta aquí, pero dela hasta logo fondo. E sempre, arrestado, está sucio, pero é que non chego máis. Non entra máis. Non entra máis. Pois o fusili é igual co macarrón de toda a vida, pero é o que vai así en formiña de espiral, Ben. Vale, e os bucatinis? Bucatinis tamén, o merenda fajo moito. Se pola mañán tamén un bucatini con café, de tortilla,
Hoxe tomei un de xamón. Na estación de Compostela. Moi ben, bucatini. Outro macarrón, chico. Teñen 20 maneiras para chamarlle os macarróns. De verdade. Pero este é cuburatiño no medio. Non, espagueti, perdón. É un espagueti máis, pero cuburato no medio. Este é nos fácil a nós. Bucatini burato. Que xa vesti facerlle un burato a un espagueti. Si, hai que ter un taladro fino aí. E ter un pulso de carallo. Moi ben. O citi, que é o citi? O citi... 1, 2, 3, este ten un nome moi exótico. Eso decía meu pai. Dice, onde estamos? En Centroña Citi. Centroña é unha aldeiña que ten a aldea máis bonita que hai en Galicia. A ver, que che dija. Centroña Citi. Centroña Citi, claro. Eso engrandece. O Citi é algo grande. Pois o Citi, efectivamente, é un macarrón deste Citi. Bueno, tamén o reloxo, o Citi CS. O Citi Zen. Este ten un nome moi exótico, pero é outro macarrón de toda a vida. Simplemente, redondiño máis gordecho. Na máis. Pero bueno, ahora imos pasar a outro. Ahora imos facer tipo test, tipo examen de coche. O test tamén, tes aí, test, que xa jodiches algún test, algunha infusión tamén tes fastidiado aí. Estás sembrado, sí, señor. A ver, que pasta che recorda a un... ten forma de lazo? Conchigli, farfalle ou tagliatelle? Oh, mira, vai botarlle as galiñas. A mí non me vi... Ven despois a papar, casi me... É que me viciou, eu vexei a Paco Ladeira e dixen, pois eu tamén vou facer o mesmo a Xoan, que é o meu veciño, casi enredo. Mi madre querida, mi madre. O farfalle. Si, é esa pasta que así formiña de pajarita, de lacito. Farfalle, chama. Farfalle, ese é o farfalle. Moi ben, e destas, cal é que ten recheo? O tortellini. Recheo estou eu, dime. O tortellini. A ver, ti sigue lendo así, que digo. O rigatoni ou o fettuccini? O fettuccini tamén. É de feta, de queixo feta, o fettuccini. No, tortellini. Cal é o recheo? Lee que non o sabes ti tampouco. O tortellini. O tortellini. Claro, o tortellini é o recheo, efectivamente. Ben. O resto, veña que rematamos. É que isto é unha clase de idiomas. A mí non me fastidia. Ai, aprendemos. Aquí aprendemos italiano, si. Eu creo que o máis doado de italiano é facer así, xa todo o mundo nos entende. La mamba. Tache bo. Como se di? Tache bo en italiano. Fas así, xa está. Tache bo. Molto bo. Molto bo. Está bono. Vale, veña, remato. Cal destas tres opcións é un tipo de macarrón, Pistichi, esperolonga e varenna. Se me escoitan pronunciar a min... É mi madre, vanche prohibir a entrar en Italia. Esta ten trampa, Cal destas é un? Esta ten trampa, vou che dicir. Pero como é a pregunta? Mira, cal destas tres opcións é un tipo de macarrón? Pistichi, esperolonga ou varenna? É o varenna de toda a vida. Queda a esquerda pasando. Non, tampouco. Ningunha. Son tres povos de Italia. Tres povos de Italia. En Italia, de verdade, ti donde poña o dedo ali todo soa comida, chico. Sí, tes razón. Que sí, os povos. Mais ou menos como Galicia, tampouco tal. O que pasa é que son máis planos, andan ca pasta, despois chaman a Galicia e mira, temos pasta, pero mandanos as ameixas vos, por favor. Igual, sí, señor. Pois ningún, esta fixemos moita gracia, xiño, bueno, esta para rematar, porque a verdade é que mires donde mires, vou de visita, sona a comida. Sona a comida, sí que é certo. Ademais é moi boa comida, A Italia está rica, non sabe a todos, Moi ben. Mira, chicamos un ollo que pasen 3 minutos preparo un pouquiño todo isto a mesa, escolos, espaguetes e demais. Bueno, pero os espaguetes non. Os tallarinis. Tallarinis. Está ben así, tallarini. 1, 2 e 3. 1, 2, 3. Ata agora. Veña, continuamos. Chisquiño de pemento. Este chéjanos. E imos sobraos. Limpamos o nervio e picamos moi picadiño. Moi picadiño. Menos mal que non chisquei máis ollo, porque xa papei dúas. Está prohibido, Eso de andar cociñando e comendo non está ben despois e que lavas as mans. Pero está moi rica. E depois unha cousa que vos quero dicir. Aí falaba aquí cun compañeiro e me decía, oye, é a ameixa e ten toda a verdade do mundo, ten toda a razón do mundo. Non se debe de conxelar. Igual que outros mariscos si prestan. Lembrades que unha vez dimos o truco de conxelar o camarón dentro das botellas son dos cartóns de leite. Por dentro teñen esa película que é de aluminio. E dai conxelan moi ben, pero a meixa non. Igual que unha centola podemos conxelala e tal, unha nécora xa...
Pero, bueno, a ameixa non. Hai unha forma de conxelala e preparala cunha salsa. Facemos unha salsa mariñeira, por exemplo, non? E aí sí que dentro dun tupper podemos conxelar, porque perde moitísimo menos. Pero ainda así, que non pase máis de 15 días no conxelador, que non pase máis de 15 días, porque xa seca. Estou de acordo con este compañero de que conxelar unha ameixa, pois xa decimos, eu creo que vas ao inferno, non pase nin polo purgatorio. Non, pero son destas cousas de que dá gusto comelas en fresco. En fresquiño, sempre vivas, tamén. Sempre vivas, non consumades marisco que este morto. Como sabemos que están vivas? Porque non teñen a pichoca por fora. Cando teñen todas as pichocas por fora, xa se ven que están abertas, están mortas, pero sempre vivas. Bueno, vedes? Veña, seguimos ca receita. Fondo de AOVE, aceite de oliva virxe extra. 9,8, chéjame no número 8. E xa botamos aquí o pemento. Este pementiño que vamos torralo. Por eso non estou botando antes o allo nin o xenxibre. Porque quero facer ben este pemento. Este pemento non pode ir así en cru, senón vai a matar o sabor do resto dos ingredientes, sabe moito. En cambio, cando o pemento o torramos, xo dixen moitas veces, pero non me vou cansar de dicilo, conseguimos eses aromes torradiños, sabes, que non se parecen tanto como o pemento tamén en cru, igual que a cebola. A cebola, como cambia o cheiro, verdad? Cando a temos semicocida nunha empanada, hai que valorar moito. Cando metemos a cebola nunha empanada, se facela pouco ou facela moito, porque cambia moito o arume. De feito, eu teño comido empanadas en onde estaban cheas de vieiras e non olía a peixe, olía a cebola nada máis, estaba moi pouquiño feita. Entón aí temos que ter moito cuidado con este. E aquí exactamente igual. Torramos, culler de pau. Vai meter aquí. E veña. Tralla. 9P de power. Aí está. Sal? No. Por que non lle botamos sal? Collemos unha culleriña. Collemos auga de abrir a ameixa. Probamos. Aí sal daqui abondo. Non precisa máis, non vai a destrajar. De feito, controlade a cantidade de sal que ten esa auga, porque o mellor hai que rebaixara, non podemos usar toda. Dependendo da proporción, cando falamos de proporcionalidade, esta é unha parte moi importante. Proporcionalidade na sal, evidentemente, é básico. Vale, veña, mentras torra, vou baixar ao 9, quito a pé, imos a preparar o resto dos ingredientes. Xenxibre fresco. Como tratamos o xenxibre? Moi ben, estuvechedes atentos nos programas anteriores, moi ben. Como allo. Igual, non nos complicamos nada. Eso sí, hai que cociñalo, non moito, igual que o allo, pero hai que cociñalo. Por que? Porque en cru pega un petardazo no padal de moito cuidado. Aí. E unha vez que temos así as tiriñas, cambiamos de proa a popa a babor estribor. E picamos e mirade, temos aquí o xenxibre xa perfectamente picadiño, en anaquiños pequenos. Vale? Estos anacos, se chegamos a botar antes, co pemento estarían queimados xa. Co allo, exactamente igual. Por lo tanto, por eso vai en segundas. Xa veréis que prato máis rico. Con 4 cousiñas. Aquí son algunha máis, non? Pero merece a pena. Xa que non as comemos en cru, porque claro, me dice, pero se gustanse en cru, fai o programa con ameixas en cru. Boa, apajades a tele. Comezo a non teño nada que facer, abrilas e papas. Hai que enredar con algo, non? Vale, seguimos. P, torramos un pouquiño máis. Comenzan a salir eses arumes, comeza isto a torrar polas esquiniñas. Ben, gústame. Gústame. Vale, orden. Allo, xenxibre. Despois, metémoslle un chisquiño
Isto é aceite de sésamo. Estamos traballando con aceite de oliva. O aceite de sésamo é moi potente. Quema moito antes co aceite de oliva. Por eso esperamos un chisquiño e con 2 gotiñas subimos moito o sabor. Tamén lle botamos unhas sementes de sésamo, un chisquiño, pero un chisquiño de azucre, vinagre e solla. A solla botamos antes aí. E despois un chisco de ceboliño e opcional. Hai nenos non o fagades. Vale? De meterlle un chile. Este non pica moito, eu lle vou meter agora. Se o metedes antes, vai a picar máis. Canto máis tempo este aí cocendo os chiles, en general, máis sabor a picante vai dar. Bueno, vedes como temos, verdad? Vese perfectamente. Isto é o que queremos. Isto é o que queremos. E agora, isto que prácticamente un po fai sen nada, vou botar un chisquiño máis de aceite de oliva, que quedeime corto. Aí. Eso. Xa está, xa está, xa está, xa está. Listo. Xa está, co cheiro xa o temos. O allo e o xenxibre. Apagamos con un chisquiño de salsa de soia. Seguimos coas 2 pingas de aceite de sésamo. Fora, nada máis. O chisquiño de azucre. Aí vai, vou baixar un pouco. Aí, remexemos. Eso é. O teño no 6, baixei un pouquiño, Ora xa teño todo isto cocinado. O que queda agora xa non temos que cociñalo. Vale? Eso vai para aquí, isto podo retiralo tamén. Xa o levo para atrás. Aí está. Despois o ceboliño, voulle botar dabondo, de ceboliño, tamén quedalle moi ben. O pemento podo retiralo. O vinagre, isto? Vale, un chisquiño de vinagre, que non lle botei aínda. Aí está, listo. Chisquiño, chisquiño, chisquiño. E sacamos un saborazo de aquí. Mirade, o sésamo, este está sin torrar, pero despois existe o sésamo negro que xa ven torrado, que xa temos os deberes feitos, con el. Por lo tanto, podemos botalo directamente. Pero así torramos un pouquiño o sésamo. Ben, de aquí que me queda? Sal. Soia ten sal e isto ten sal. Eso, nada máis. Eso sí que podes conxelalo, Esa auga é ouro. Ouro. Cociñamos un chisco as algas. E agora, o único que nos queda é botar as ameixas. Vedes como está cambiando a cor da alga? Xa non as fagades máis. Bueno, é o meu consello, Eu non a faría máis. Ameixas para dentro, con todo ese caldillo que soltaron, e inmediatamente os tallaríns. Bueno, non lle botei, ao final optei por non lle botar, por non botarlle fariña. Para que va a fariña? Collemos unha culleriña de fariña e cando vemos que a salsa está quedando moi plana, moi igual, moi líquida, botamos un pouquinho de fariña. Pero eso temos que facer ao principio de todo, xusto cando temos o aceite, que é o que lle chaman o rus. Aquí, agora mesmo non lle fai falta. E listo. Facemos aí unha beira e engadimos os tallaríns. Teño aquí unha pouquiña de auga dos tallaríns que lla vou a meter dentro. E quédame empratar, nada máis. Vémonos no chisquiño. A ver, esa cámara que teño enriba do pescozo. Falade vos, por favor. Porque se teño que falar eu, non teño palabras. Aí, na esquinilla da mesa, vale? No chisco deste ollo. Agora. Pratazo de 5 estrelas. Nunha tixola cun chisco de viño abrimos as ameixas e reservámolas.
Cocemos os tallaríns en abundante auga salgada e reservamos. Nunha tixola ou wok, rustrimos o pemento, o allo, o xenxibre, as sementes e o aceite de sésamo, o azucre, o chile, a alga, o vinagre e a salsa de soia. Incorporamos as ameixas e as algas e mesturamos todo ben, engadindo unhas culleradas do mollo das ameixas. Empratamos cos tallaríns e listo para comer. Isto está refriando aquí, eu non sei que estou facendo aquí. Informarvos a vos, porque a verdade é que contarvos algo aparte. Aparte que é igual. Bueno, mirade, ameixas. Esta é a mediana. Esta a pequena. A pequena é ideal para facer unhas ameixas a mariñeira, é a que se usa aí onde comemos e facemos esas torretas. Eu non sei se sodes como eu son deses que fan aquí todas colocadinhas, vou comendo e as cunches vou colocando as todas por aquí, formas así. Despois está a grande, pero a grande en cru. Ou en cru, ou como moito, abrimos nunha tixola con un pouquiño perixel e allo. Abrimos, no momento que abrimos, quitamos ameixas, botamos ese perixel con ese aceite por riba e nada máis. E despois están estas medianas. As medianas invitan moito máis a que toquen 6, 8, 10 ameixas por cabeza, non 30 ou 40 como a pequena, nin 4 ou 5 como é a grande de todo. E facer este tipo de pratos. Bueno, un xeito máis, pois, que son tan polivalentes que é infinidade. Ábrese un abanico inmenso de posibilidades de cociñar con ameixa. Eso sí, o tempo de cocción neste bicho non ten perdón. Igual que falo dun grelo de que podemos marcalo aí, ou podemos facer un caldo galego co tempo de cocción do grelo 1 hora, aquí no momento que abre, temos que conservala durante toda a receita para consumila e levala á boca con todos os seus xugos. Un bico, unha aperta e ata outro día. Ñam, dixo chao. O ñam ven agora.